Zurso topou un fardo con uns 30 kilos de cocaína. E quedou co fardo. Teño algo que nos pode facer gañar unha chea de cartos. E máis eu deberíamos falar de negocios. Va a matar un deles, Clara. Ese é problema teu. Neste asunto eu non existo. A xente vai falar. Que fale. Están quedando sen tempo. E non está ben. Imos romper a baralla. Traédeme a Micaela Morais. Desculpe. Soluciona. Que o solucione. Como? Valoro a discreción. ¡Santos! Que carallo faz? Estás tola?